Nunha semana tivemos 3 sorpresas. Primeiro, a que levou Gonzalo Louzao no especial do Xornal da Estrada polo seu primeiro ano como alcalde. A segunda, unha noticia que ninguén se esperaba xusto agora: a morte do Papa Francisco. E a terceira, a que levaron os traballadores da limpeza nos aseos da Praza da Feira, onde se produciron actos vandálicos. Isto é o Xornal Semanal. Comezamos. Estamos nun momento de facer balance dun ano inteiro. Este sábado, Gonzalo Louzao celebrou no Teatro Principal un acto no que fixo balance do que foi o seu primeiro ano de mandato. Unha semana antes, no Xornal da Estrada, contábanos isto. O que se fixo, pois foi unha transición desde fora, según nos din, modélica. Pois ano tremendamente intenso. No persoal, pois sentínme como que foi un ano tremendamente intenso, un ano no que me sentín que foron máis de 12 meses e isto quero decir de que foi, de moitísimo traballo, de moitísimo esforzo, de traballar incansablemente para que estes 12 meses foran o máximo aproveitados posibles. Nese mesmo especial, tamén estiveron os líderes da oposición. É un ano de transición ao mellor cara a ninguna parte, porque o que desgraciadamente estamos comprobando é que neste último ano non se fixo absolutamente nada. Pois para nós non cambiou moito a cousa, non co relevo do alcalde. Pensamos que é unha situación continuista. Pois consideramos que foi un ano perdido en canto ao gran obxectivo que ten o Concello da Estrada en riba da mesa, que é cortar a sangría poboacional e empezar a fixar poboación no noso municipio. E como non era un especial calquera, preparámoslle unha sorpresa a Louzao. Unha sorpresa que o deixou así. Rubén, de verdad, gracias. Ainda me sacas así unha lagrimiña. Visita da diplomacia rusa á Estrada. Sergei Librosin, conselleiro da Embaixada de Rusia e representante do Ministerio do Interior da Federación de Rusia, estivo no Concello, intercambiou agasallos con Louzao. Leváronse a cabo labores de limpeza na praza do Concello. Estáse preparando para todos os actos que vañen no vindeiro mes e medio. E reabriu o Punto Limpo, unha nova normativa que limita todo o que se pode depositar. Novo acto vandálico na Estrada. Nesta ocasión foi nos aseos públicos do campo da feira. Os traballadores da limpeza atoparon o pé do lavabo completamente reventado na outra esquina dos aseos. A policía local xa foi informada deste suceso. Non é o único punto no que se producen actos vandálicos. Os aseos da Alameda tamén son un punto habitual deste tipo de actos. Pero é que o vandalismo nunca deixa de ser noticia. E se non, que lle pregunten a Farola no especial de fin de ano. Reixes e tapias para frear o vandalismo no vello ambulatorio da Estrada. Emborcan un vehículo aparcado na Estrada. O IGE entrevistará a varios estradenses. Serán notificados a través de carta e o entrevistador achegarase á súa vivenda. É obrigatorio participar. De seguido falamos de que a Estrada retiralle tributo ao Papa Francisco. Pero antes, o Real Madrid vai volver á Estrada na súa versión infantil para o campeonato que celebrará no nao municipal. Alí, este martes, terá lugar un campeonato autonómico de fútbol de centros penitenciarios. O gañador xogará na fase nacional.
E como non, estaremos moi pendentes de todo o que vai sucedendo co Estradense, pois xusto hoxe xoga o seu antepenúltimo partido de Liga contra o Arosa. Un Estradense que prácticamente ten asegurado o paso a playoffs e que pode facer historia en caso de conseguir o ascenso. E xa avanzábamos antes, hoxe tamén toca falar do Papa Francisco, aínda que non é algo puramente estradense. Ortigueira anunciou no Faro de Vigo que se vai rendir tributo aquí na Estrada. Será despois do enterro que se celebrará na Catedral de Santiago. Nós ímonos despedir coas imaxes do funeral que se celebrou este sábado. Vémonos a semana que ven.